Os problemas económicos que atravesa o país coa subida dos prezos en moitos produtos pasa a factura a toda a veciñanza, pero deixa en situación crítica e preocupante ás familias con menos recursos. Esta situación provoca que cada vez máis persoas necesiten da solidariedade. Por iso, dende Cáritas Interparroquial Arousa fan un chamamento á veciñanza ante a necesidade da doazón de alimentos, especialmente en vistas á campaña de Nadal. Sí que necesitamos que la campaña de alimentos este año, pues sea un poco generosa, puesto que va a haber pues más necesidad, ¿no? Y vamos a intentar que la mayoría de las personas tengan una Navidad pues como se merecen. Con Cáritas colaboran colexios, asociacións e empresas, pero as súas doazóns non son suficientes. Outras necesidades que detectan dende a ONG son roupa de inverno e aparellos electrónicos, debido á fenda digital que cada vez pon en máis dificultades ás persoas con menos recursos. Para concienciar sobre a importancia de axudar os máis necesitados, Cáritas presenta as actividades que vai realizar nas próximas datas. O primeiro é un coloquio con mozas referentes dentro do pobo xitano. O encontro vai a ser que 5 persoas xóvenes, neste caso concretamente son 5 chicas, mulleres de etnia xitana, van a vir a comentar un poquinho a súa experiencia, non? Son 5 rapazas que están estudiando ou que están facendo educación de adultos, que están facendo prácticas, pois nalgún caso, por exemplo, no Hospital Provincial de Pontevedra. A segunda é unha charla co párroco da Cañada Real. Con motivo de la Semana de las Personas Sin Hogar, una conferencia en el Colegio Filipenses a las 8 de la tarde, en el Salón de Actos, donde vamos a tener un ponente muy interesante, que es don Agustín Rodríguez Teso, párroco de la Cañada Real de Madrid, que nos va a hablar, pues de esta situación que desgraciadamente tamén vivimos en Arousa. Neste novo curso que comeza, Cáritas reforzou as actividades dos seus servizos sociais e contratou unha psicóloga que realiza 2 tarefas fundamentais: formación para o emprego e atención psicolóxica.